Ola, que tal, como están? Benvidos un día máis ao Faladoiro. Como sempre, abrimos programa con saúdos a todos os que nos seguen a través de Correo Televisión, a través de Radio Obradoiro e a través do canal 27 Barbanza. Hoxe, como sempre, imos analizar en tertulia os temas que deixa o día. Antes toca entrevista. Está connosco o deputado socialista Francisco Camaño, secretario provincial do PSDG-PSOE na Coruña e, como saben, exministro de Xustiza. Señor Camaño, un placer telo hoxe connosco. Benvido unha vez máis. O placer é meu. Está tamén connosco no plató Luís Pérez, director de Correo Televisión. Que tal, Luís? Moi ben. Benvido un xoves máis. Gracias. Con moitas preguntas que lle facer o señor Camaño, así que imos empezar xa, por non perder tempo. Empezou, se che parece. O vindeiro día 21, señor Camaño, de xullo, 21 de xullo, reunirase o Comité Federal do PSOE. Ese día saberemos finalmente, despois de tantos meses, se haberá ou non primarias para elixir o próximo secretario xeral dos socialistas galegos. Vostede cree que o partido vai autorizar esa fórmula que non está recollida nos estatutos? Si, non teño ningunha dúbida de que vai ser así, salvo sorpresa, porque eso é acordado xa inicialmente, e foi o que se lle dixo ao Comité Nacional Galego. Polo tanto, si dende Madrid, para entendernos agora, dende Ferraz, se lle di a Galicia que agardemos a que superemos o filtro do Comité Federal, pero que eso é un xesto para poder ter primarias, eu que sempre fui un partidario das primarias, de fai moitísimo tempo, pois agardo que sexa así e que o Partido Socialista, pero sobre todo os homes e mulleres que militan no Partido Socialista de Galicia, poidan decidir o seu novo secretario ou secretaria xeral facendo un exercicio de profunda democracia, que é un militante, un voto. E se hai primarias, vostede presentará a súa candidatura? Non, se hai primarias, eu serei un socialista encantado e un español tamén moi ledo de que unha das principales forzas políticas deste país teña profundizado democráticamente máis que algunhas outras e que nos poñamos na cabeza das estructuras políticas tamén en Europa e da renovación democrática que, na miña opinión, tanto falla fai na sociedade europea. A partir de aí, o escenario é completamente distinto. Isto de solventar as cousas nunha mesa camilla 4, negociando delegados, acabouse. E, polo tanto, esta democracia non representativa, sino directa, onde cada militante pode falar, suporá ter que escoitar a moita xente, ter que facer as cousas de xeito completamente distinto. O que farei, polo tanto, será celebralo e despois escoitar e ver que proxectos hai para Galicia. E ver que podemos facer realmente por Galicia a través dun instrumento que é un partido político. Que hai que abrilo á sociedade, pero hai que abrilo tamén ás ideas. E ademais eu son dos que creo que o Partido Socialista de Galicia ten que ser un partido socialista moito máis apegado, se pode, á realidade dos galegos e das galegas. Pero o seu nome sí que soou como posible candidato. Bueno, eu non... É consciente diso, cada vostede. Cada militante pode presentarse dentro deste novo escenario. Tamén vostede dixo que unha vez que soubera se había primarias ou non, pois valoraría se se presentaba ou non. Xa ten descartado. Non teño descartado nada. O que quero decir é que neste momento hai dúas persoas que ao menos xa se presentan ante a militancia como candidatos, que son Besteiro, Xosé Ramón, e que é o alcalde da illa, Manel, e eu pareceme que están facendo moi ben estas dúas campañas. E o que quero escoitar é, primeiro, que teñamos primarias. O que si dixen públicamente é que se non hai primarias eu non iba a participar en ningún proceso de selección de dirixentes dentro do PSDG-PSOE, nin tampouco faría, no seu caso, no Partido Socialista con carácter máis amplo. Porque creo que hai que ser coherente con un mismo, e se un defende a democracia e, por tanto, o sistema de primarias, e o defende con vehemencia, como teño feito eu, pois debe ser coherente consigo mesmo. E unha cousa é acatar as normas do partido e participar coas reglas do partido, pero outra é querer ser candidato e sair sin ser a través dun sistema de primarias. Eso si o dixen e, dende logo, vão a ser consecuente. Pero o que poda pasar a partir do día 21 e os escenarios que se abran, creo que hai que facelo despois de falar ca militancia, de ver que proxecto é mellor para Galicia, e hai certo tempo para tomar esa clase de decisións. E que vai pasar se non se autorizan esas primarias? Porque dicía estes días Óscar López, secretario de Organización, que ningunha federación pode cambiar as normas do partido. Parece que será un paso adiante, outro atrás, que non está claro. Claro, é que o debate que hai aquí é un debate que algúns se empeñan en levar ao terreo do xurídico, e non é un debate xurídico. As normas do partido non teñen previsto un sistema de primarias, pero tampouco as proíben. Isto é que hai que decirlle a xente. En ningún lugar, nos estatutos do Partido Socialista, se di que unha federación, unha agrupación mesmo, de feito hai moitísimas agrupacións socialistas co seu secretario xeral o elixen directamente nunha urna elixindo os seus representantes,
que unha federación, como sería neste caso o Partido Socialista de Galicia, non poda consultar aos cidadáns respetando os estatutos, non poda consultar a súa militancia a quen prefieren ter como secretario xeral. Esa é a realidade do que plantexou Galicia dende o primeiro momento. É dicir, sin ir en contra dos estatutos en ningún momento, a militancia galega quere ser consultada como unha sorte de referéndum que non é vinculante, por suposto, vinculante xurídicamente, ou é ética e políticamente, sen dúbida, pero non xurídicamente, sin tocar en absoluto os estatutos. A partir de aí houve unha primeira negociación, lembro agora, entre Rubalcaba e o noso secretario xeral, Pachi Vázquez, onde saliu unha cousa ben estrana, que era unha especie de caucus americana que si supoñía un cambio profundo dos estatutos do partido, porque cos estatutos vixentes, calquer militante pódese presentar para ser delegado no Congreso no que se elixe o secretario xeral. E no embargantes ali obligaban a esos delegados a ir debaixo da lista dun pretendido candidato. E iso sí que afecta a un dereito dos militantes. Eu quero ser delegado, pero non quero ir na lista de ninguén. Son delegado. Quero representar a miña agrupación, non quero representar a ninguén. Entón, eso sí que era un salto. Penso que se decataron da complexidade xurídica que levaba eso, que houve outra reflexión e que o que autorizarán finalmente o día 21 é precisamente unha consulta respetuosa cos estatutos e, polo tanto, sin ningún tipo de conflito coa legalidade. Algúnas persoas queren leválo ao terreno do xurídico, pero é unha forma de obviar o debate profundo de verdade, que é moi sincero de explicar. Os militantes, alo menos en Galicia, despois de que hubo un intento de elexir por primarias e non as hubo o candidato á Xunta de Galicia nas pasadas eleccións, hoxe sinten a necesidade, e así nos los transmiten, e así o expresan, de querer elexir directamente ao seu secretario xeral. E eu participo desa mesma opinión. Luís, sobre este asunto das primarias... Sí, eu que vexo é que dá a sensación de que hai demasiada prisa por levar isto adiante aquí e que se fai solo en Galicia. Non sei, bueno, algunha outra comunidade parece que tamén, Madrid, pero en outros lugares non hai tanta, por lo menos tanta premura en leválo adiante, e eu non entendo por qué. Bueno, porque o sistema anterior este pode ser estar máis perfeccionada a democracia, pero tamén era democrático, así se veu facendo toda a vida, e non sería máis, como sosteñen algúns, máis convinte que isto se decidise nun congreso, porque é un tema de profundo, tan profundo que así nunha decisión dun comité ou con un acordo con unha comunidade ou nun comité federal, pois o mellor sería mellor deixalo para despois de que houvese esa conferencia política e acordalo despois, pero porque tampouco hai necesidade de facelo neste momento. Entendo eu, non? Sí, intentarei explicarlo brevemente. Primeiro, que é imparable o proceso é tal que o propio secretario xeral anunciou que tamén quere propoñer para que o Partido Socialista, o secretario xeral de todo o PSOE, sexa elixido en primarias. Por lo tanto, a sensibilidade dende abaixo é absoluta. Outra cousa é as resistencias orgánicas aos movimentos que se producen dende a militancia. Por que en Galicia primeiro? Por unha razón que é evidente. Porque é a que ten o proceso aberto. Tan pronto houbera que elixir novo secretario xeral en Andalucía, ou novo secretario xeral en Madrid, ou novo secretario en Valencia, que ninguén o dubide. Iba a haber e plantexarse o mesmo problema que hai aquí, que a xente demanda primarias e a militancia demanda primarias. Por lo tanto, poden o conteñer ou ser críticos mentres non lles toque a eles renovarse. Esta é a gran diferencia dos tempos. En Galicia hai perderos unhas eleccións, como consecuencia da perda das eleccións, ábrese un proceso xa anunciado de renovación da Secretaría Xeral. Por eso hai un pulso de primarias, non é que os galegos sexamos moi distintos a outros lugares, non, é que en outros lugares non teñen esa presión agora, a terán dentro dun ano, ou dentro de ano e medio ou dous, cando lle toca a renovación do seu sector orgánico. Por eso se está adiantando tamén o secretario xeral e decir, bueno, non nos dá tempo de finar o proceso de conferencia política e de tal, e eu mesmo me adianto e o von a levar á conferencia política de outubro, porque sei que tan pronto teño o próximo ano novos procesos de renovación, von a ter a necesidade orgánica de facelo. E a min é que me parece tan elemental que nunha organización que xa non é do século XIX, porque a grande idea das estructuras de representación indirecta, que as que teñen hoxe os partidos de masas, veu dos primeiros partidos comunistas da época de Rosa de Luxemburgo, e cando para poder votar e desplazarse a un congreso, daqueles grandes congresos, non tiña nin os medios de comunicación que temos esos, nin as posibilidades que temos hoxe.
e onde o discurso político estaba moito máis almacenado, digamos, nas cabezas dos cuantos dirixentes que o trasladaban. Pero coxe os cidadáns e os militantes pensan por si mesmo, teñen cousas que decir, están informados, queren ser oídos e queren participar nos procesos de decisión. E un pode empeñarse en negalo. Pero, dende logo, non hai máis legitimidade forte que a legitimidade democrática. E non pasa nada por decirlle aos militantes: mirade, vades a elexir nunha urna con un voto que é o voso, que non vos vai pasar como outras veces que elixides a un delegado, lle decides ao delegado, oye, votar por tal, e despois, como consecuencia dunha negociación, acaba saindo unha persoa completamente distinta do mandato que lle dou esa agrupación aos seus propios delegados. Porque, claro, o delegado é libre o día que está no Congreso. E isto é o efecto que produce respecto dos que están debaixo. Por iso hai unha crítica interna dos partidos de decir os de arriba ao final negocian entre eles e nós nunca decidimos. E iso é malo para a política e para a democracia. Vostede cree que Pachi Vázquez optará de novo a Secretaría Xeral? Non o sei, é unha pregunta que haberá que facerlle a él, é un militante máis. Pero cree que non debería, supoño. Eu algún día dixen que, na miña opinión, manter a neutralidade sería o óptimo desexable. Eu creo que sería un secretario xeral que conseguiu, entre outras cousas, que houvese un proceso de primarias e que fose a primeira federación do Partido Socialista que ten primarias, cousa que é moi importante e creo que coronaría, non, ese xesto político, pero é unha decisión sempre persoal, o feito de manter unha absoluta e discreta neutralidade en todo o proceso. E non cree que os cidadáns con todo este lío dos socialistas poden pensar que son vostedes moi mal levados? Sen dúbida, estou convencido de que tanta cousa de tensión sobre se hai primarias, non hai primarias, que se un se entende con outro, dá esa sensación, non? E eu ás veces sinto mesmo a necesidade de pedirlles tamén disculpas, pero quixera que entenderan tamén algunha cousa. Non hai sociedades democráticas sin partidos. E os partidos nas sociedades democráticas nas que vivimos son instrumentos que ou se cambian ou comenzan a non ser útiles aos cidadáns. E nos partidos socialistas o que queremos é construir un instrumento útil aos cidadáns. E para iso temos que cambiar as vellas formas. E cambiar as vellas formas supón remover os elementos tradicionais dunha organización. Eso non é doado, eso xenera tensión, sen dúbida. Pero ao final deste proceso, que é o que importa, o que tentamos é que os cidadáns, neste caso os galegos e as galegas, teñan un instrumento a través do cal trasladar os seus desexos políticos e facer política moito máis eficaz, moito máis sensible, moito máis aberto, moito máis conectado ca cidadanía co que temos. Que, alo menos no caso do Partido Socialista, é evidente que non está a dar desde fai tempo resultados, porque non hai que ver máis, elección tras elección, como desconectamos ca cidadanía e necesitamos reconectar. Hai que cambiar caras, hai que presentar un novo proxecto. Cal é o seu? Pois eu creo que é bastante coñecido a idea que teño, alo menos en grandes trazos, de cara a onde debía ir o PSDG e o socialismo galego. Eu prefiro falar desa opción, non? Eu creo que primeiro temos que identificarnos moito máis con Galicia como forza política, e cando digo con Galicia non digo co galeguismo, non estou pensando nunha acotación, non, ca realidade económica de Galicia, ca realidade social de Galicia e cos problemas dos homes e mulleres de Galicia. E quizá o primeiro dato é o máis importante, e poucas forzas políticas o fan. Galicia non chega aos 3 millóns de habitantes. Por lo tanto, nós temos que ter un proxecto para 3 millóns de habitantes, é dicir, para un barrio grande dunha grande cidade. Ese é o noso obxectivo. E a pregunta é, cos recursos que podemos ter e os que poderamos conseguir a maiores, como podemos mellorar o nivel de vida dos homes e mulleres de Galicia? Eu creo que neste momento isto non se fai. Nin siquiera que nos está gobernando, máis ben é o contrario. E, polo tanto, pedimos axuda, como non temos un proxecto para nós, lle pedimos axuda ao goberno de España, incluso a Europa, que nos bote unha man en cousas absolutamente deslavazadas e sin un horizonte, como comunidade autónoma e comunidade política de futuro, máis ou menos pensado. E nós temos problemas que son moi nosos. Temos unha población moi envellecida, temos un problema de dispersión do territorio, temos uns sectores primarios que foron iniciándose pesca, agricultura en procesos de transformación e de modernización, pero que quedaron estancados, e sobre todo temos desde fai tempo un goberno na Xunta de Galicia que se desentende absolutamente de todos esos problemas, e que en troques de xenerar un mínimo de ilusión, de apego e de esperanza, que tamén é importante para mover a xente e para que crean algo, o que fai é facer todo o posible para o contrario. E así nos está a ir. Luís. Sí,
Estaba eu pensando, ahora cando estaba falando un pouco desto, que ustedes están situados na esquerda e falaba do galeguismo, co nacionalismo, estiveron nun goberno bipartito, nos concellos tamén están nalgúns gobernando con forzas nacionalistas, e noutros países de Europa, en Grecia concretamente, pois goberna a dereita e a izquierda xuntas, en Italia agora tamén, en Alemania tamén ocurriu, en países nórdicos tamén. Non sería máis razonable que houvese ese acordo entre Partido Popular e Partido Socialista e non do Partido Socialista con partidos de esquerda ou nacionalistas algúns máis ou menos radicais? Bueno, eu creo que hai que ver as cousas... Ese país é distinto do non é resto de distinto, Europa. é moi parecido. A diferencia é que aquí a dereita ten maioría absoluta onde goberna, porque senón non pode gobernar. Esa é a gran diferencia con outros lugares. E, por tanto, se Rajoy hoxe ten maioría absoluta, sóbralle, potentísima. E Feijóo ten maioría absoluta. Por que me teño que humillar, que é o que fan cada vez que lle ofrezco un pacto? Poden gobernar, que gobernen. Eu estou na oposición. Que gobernen. Iso de revivir permanentemente a obsesión dos pactos de Moncloa, que é moi típico de España, esta democracia de consenso chega un momento en que é antidemocrática. Non, quen goberna ten que ter unha oposición. En Alemania facía falta unha coalición porque non había unha alternativa de goberno sólida. En Grecia non había unha alternativa de goberno sólida, porque non había maiorías, pero que aquí hai maiorías absolutas. E, polo tanto, teñen a responsabilidade de gobernar. Pero eu refírome non cando hai maiorías absolutas de un ou do outro, que nese caso está claro, ten que gobernar o que ten maioría absoluta, pero en caso de que non haxa maiorías absolutas sempre ocurre que o Partido Socialista goberna con outros partidos de esquerda en vez de intentar un goberno... Por unha razón que tamén é evidente, porque a dereita española, cando pode gobernar, é incapaz de negociar con nadie, por iso goberna sempre sola, ou ten maioría absoluta ou non goberna. Ese é o esquema. Ou ten maioría absoluta ou non goberna. Na primeira etapa de Aznar gobernaba con... Gobernou, pero casi rozándoa, e co apoio de dous grupos de dereitas que eran os nacionalistas, sobre todo co nacionalismo catalán, pudo gobernar. É dicir, ten unha opción política moi inflexible, a dereita española, moi inflexible. E a prova está que, cando ten e detén o poder, nunca escoita. Ela sí que é un rodillo absoluto. Goberne donde goberne. Ou é aquí, ou é en Madrid. Da igual. Eles teñen o seu propósito ideolóxico, son capaces de volver hacia atrás na historia, non lles importa, para volver a reprogramar as inercias da sociedade, non lles importa absolutamente nada, lei ver, volvemos atrás ca lei do aborto, retroceso en materia de dereitos, non teñen neso ningunha piedade, por decirlo así, políticamente falando. Por lo tanto, como van intentar querer despois gobernar con alguén? E cando se lle ofrece un pacto, como acaba de facer Rubalcaba, etcétera, mesmo por decirlle, sabed que contades en algúns temas con toda España, que non queremos facer desto un problema político, o que fan é mirar como dicindo, que me vas dicir, rapaz, eu teño maioría absoluta. Esa sensación política, que todos os españoles coñecen perfectamente, e os galegos e as galegas viven aquí, tamén, pois é o que nos leva a ese xogo. E hai xente que sigue empecinada en decir hai que chegar a acordos, hai que ter consensos, porque o fan, digamos, soltan mensaxes políticas ben estructuradas co recordo. Eu sempre digo que é o recordo dos pactos da Moncloa. E os pactos da Moncloa son insólitos. A democracia de consenso non é democracia. A democracia que hai unha maioría que goberna e unha minoría que fai oposición. E despois hai alternancia de gobernos. Unha democracia onde todos que temos que estar consensuados permanentemente probablemente sexa outra cousa. Está vostede agora no Parlamento galego, o seu grupo é o principal grupo da oposición, pero o certo é que a lle rouba moitísimo ou todo o protagonismo. Isto é máis mérito de Beiras, máis de mérito do seu partido que non sabe chegar aos cidadáns, cal é o problema? Pois creo que, non sei, afinar xustamente cal é o problema. Hai modos de facer política que eu podo garantizar que o Partido Socialista nunca os vai a facer. Se eso lle dá protagonismo a outros grupos políticos, pois que lle dé. É un problema de como a sociedade civil o perciba. Pero hai formas de facer política que eu, alo menos, e estou convencido que os outros compañeros do Partido Socialista non imos facer. Porque consideramos que as institucións merecen outra forma de actuación, e, polo tanto, non vamos a cambiar, digamos, o noso estar institucional para facernos máis próximos a algúns sectores de población.
E, sen dúbida, pode haber algúns problemas tamén de comunicación do Partido Socialista que está nunha fase, o Parlamento, o grupo parlamentario tamén o padece, en certo modo, de reconfiguración de si mesmo. Pero é certo que este grupo parlamentario, a diferencia do que houbo en etapas como na anterior legislatura, é moito máis unido, traballa moito máis compactado e está a facer un traballo que ao mellor non se ve tanto, pero que é ben interesante, e eu lamento que o traballo nas comisións do Parlamento, etc., pois que non sean cousa de interés en xeral pública, e que só interese realmente o debate e os días dos debates co presidente Feijóo, non? Pero o Parlamento é outra cousa e hai moitas horas de traballo. E como se levan eses plenos broncos? Porque vostede non é precisamente dos que apupan, non é o seu estilo, non? Non é o meu estilo e encontrome realmente incómodo, non? Pero é certo que na miña experiencia, e foi un deputado no Congreso, comparecí moitas veces no Parlamento Europeo, sendo ministro de España, estuve noutros moitos parlamentos, nunca vin un presidente do goberno nunha sesión de control tan provocador e tan incitador a bronca como é o señor Núñez Feijóo. A min resultame insólito, teño que facer un esforzo persoal ás veces por ter ese tipo de discurso, porque quen é presidente, entre outras cousas, sabe que ten que ser respetuoso con todos os representantes dos cidadáns de Galicia. E un ten que contestar as preguntas. E non se vai a controlar a oposición. Un sabe que o control do goberno é iso, control do goberno. Non o señor Núñez Feijóo tentando controlar a oposición. E iso desquicia realmente a quenes estamos ali. Ver ese tipo de operacións. Cando se vai absolutamente da pregunta, nin se achega o que se está preguntando, e non, eso o pode facer, pero para contarnos algunha historia, que a un lle gustará ou non, pero saírse do tema, para ir ao revés, e ir contra, directamente, os membros da oposición, cuestionar como fan política, como non a fai, cando ti lle estás preguntando por unha xestión que é de interés dos galegos, e por iso faz a pregunta, a min resultame, ata agora, non levo moito no Parlamento de Galicia, pero as sesións que levo, absolutamente insólito. Agardo que cambien as cousas. A semana que ven a oposición volve a preguntar pola relación de Feijóo con Marcial Dorado, así que veremos que nos toca. E agardemos ter algún día unha resposta. Pero vostede cree que os galegos lle interesa maioritariamente esa cuestión? E sigue interesando, digo, logo de todo dito e todo falado sobre ese asunto. Eu creo que hai moitos galegos que lles gustaría saber só unha cousa de todo este tema. E é ben fácil de respostar. Que é, por que no seu día o señor Núñez Feijóo, sendo o número 2 da Consellería de Sanidade, polas mesmas fotos lle presenta a dimisión a Fraga, e agora, con esas mesmas fotos, non considera que non ten nada que ver. E que non ten que presentar a dimisión, ou non ten que pedir algún tipo, ou dar algún tipo de explicación seria aos cidadáns de Galicia. Porque as fotos son as mesmas. E a persona é a mesma. Con esas fotos, el por lealtad a Fraga presentaba a dimisión, e parece ser, según el contou, que Fraga lle dixo que non, pois por lealtad aos galegos, que? Esa é a única pregunta que políticamente ten que respostar. O Parlamento de Galicia non é un tribunal de xustiza, pero a min gustaríame escoitala. El que dá clases permanentemente de ética pública, non? A ver, Luís. No, sí, eu... Estamos pechando a entrevista, pidolle resposta breve para poder falar de máis cuestións. Neste mesmo sentido, a mí o que me sorprendeu en algún pleno é que os tres grupos, coa serie de problemas que hai en Galicia, os tres grupos preguntaran exactamente o mismo sobre esta situación. Isto, bueno, eu creo que desde fora non se entende moi ben. O sea, que o pregunte un, bueno, pero que os tres pregunten exactamente, fagan a mesma ou se refiran ao mesmo tema, é un pouco extraño, habendo outros asuntos que ao mellor tamén son importantes, non? O feito de que se lle pregunte ao presidente das xuntas sobre esa cuestión, e probablemente que teñan a coincidencia de os tres grupos, ten que ver co papel que está a desempeñar nese momento o presidente das xuntas. Os conselleiros non se lles pregunta por eso. É dicir, a conselleira de Facenda se lle pregunta como está o presuposto, se lle di que nos explique que pasa cos 400 millóns do Consello de Contas, que ainda non sabemos que foi deles, a conselleira de Pesca se lle pregunta polo como temos a flota de cefalópodos ou como temos outros problemas, ou de Agricultura sobre os incendios, en fin, se pregunta se máis. Que ocorre? Que iso é o que canaliza o debate. O debate canaliza ese punto. Por lo tanto, non é só unha cuestión de que coincidan os tres. É que é curioso, coinciden tamén todos os medios a hora de publicitar ante a opinión pública. É dicir, por lo tanto, habrá certo interés cando isto ocurre. Haberá certo interés cando isto ocurre. Senón, por que non se saca a pregunta interesantísima que a mí me preocupa máis sobre o desemprego, por exemplo, que se lle fai tamén a conselleira correspondente sobre estas cuestións, ou sobre educación, que se lle fai ao conselleiro de educación, cando hai que pagar os comedores escolares. Eso ocurre no mesmo pleno.
Cambiando de asunto, non toca falar no PSOE de primarias, pero fálase, soan algúns nomes, claro, Pachi López, Eduardo Madina, vostede ten algún favorito? Eu ata agora teño que escoitalos primeiro, non? Pero teño que recoñecer que teño moita simpatía por Edu Madina, porque o coñezo de fai moito, creo que é unha persona con moitos valores e que pode significar, en certo modo, a renovación do Partido Socialista, pero primeiro haberá que ver que ocorre cando eso toca, e creo máis nos equipos de persoas que nos liderazgos únicos, digamos. Ten que haber alguén que encabeza as cousas, pero é bo coñecer quen rodea a cada quen e que hai detrás. Agora que Aznar amaga con volver á política, igual poden recuperar vostedes a Felipe González, digo, por facer a broma, Xa, eu creo que hai etapas na vida que un debe saber deixar atrás, non? E creo que Felipe González cumpriu o seu papel, que está moi ben, que é un gran papel na historia política de España e do socialismo español, que ademais creo que ten un papel como expresidente do goberno moi importante e como persoa intelectual e inquieta en Europa e en España, pero unha cousa é eso e outra cousa é volver cara atrás, non? Como se dicía co Quixote, ainda que creo que Cervantes aí se equivocou, segundo as partes nunca son boas, e eu penso que eso debe ser, en principio, así. E iso vale por Aznar tamén. Por suposto. Digo, porque é protagonista da semana. É o protagonista da semana, eu realmente quedei un pouco asombrado escoitando, pero sobre todo, o que máis me sorprendeu foi ese tono de intentar manter unha parte da historia, que é a historia do seu goberno, como limpa de todo, e incluso afeando ao actual Partido Popular e a súa cúpula que non estén defendendo. E claro, cando salen cousas que salen e eran da súa época, pois este é un problema. E é un problema ao que el non pode negar e non poderá seguir frenando por moito que se empeñe o vento coas mans. Ao final, o vento notase. Luís. Sí, usted como secretario xeral do partido na provincia e Santiago tamén é da provincia, pois lle quería preguntar polo grupo municipal de Santiago, que, bueno, houve a marcha de Bugallo e quedou con xente nova, neste caso. Lle quería preguntar por Francisco Reyes, como está facendo, se pode ser o próximo candidato, ou ainda é moi pronto para dicilo. É moi pronto, non? Paco Reyes está facendo un traballo, creo que moi interesante, de oposición e, sobre todo, dentro da propia agrupación, non só do grupo municipal, facendo un traballo moi interesante, pero, en todo caso, quen sexa no seu momento candidato son cousas que terá que decidir, sen dúbida, a agrupación de Santiago. Mentras tanto, fai falta que todos, eu dende logo yo digo moitas veces, tamén yo conto a Pepe Bugallo, ahora que teño no Parlamento, que temos que botar moitas mans, porque Santiago neste momento é unha cidade que, na miña opinión, alo menos non ten goberno. É dicir, non está nos problemas reales. Sigue baixando o turismo, sigue pechando o comercio, seguimos tendo moitos problemas estruturais, as universidades están tendo, neste caso a Universidade de Santiago, problemas como todas as universidades, pero que van a afectar a esta cidade e a vida desta cidade, e polo tanto hai que intentar facer tamén unha oposición constructiva e pensar nos cidadáns de Santiago, nos veciños e veciñas desta cidade, que notase, esta é unha cidade que ten as súas peculiaridades tamén, ten funcionarios como consecuencia da Xunta, con problemas moi tal, cando se quita as pagas extras aos funcionarios notase máis no comercio de Santiago que no comercio noutros lugares, problemas moi propios, e eu a vexo debido á situación do seu goberno municipal, con estas crisis encadeadas unha tras outra, unha situación delicada, que falta, non, un impulso potente dentro do Concello, e polo tanto eu creo que aí os socialistas debemos facer unha oposición, sí, pero tamén sendo conscientes dos problemas da cidade e intentando axudar en aquilo que repercute directamente nos veciños de Santiago. Bueno, a última, porque non hai tempo, fará vostede do goberno local de Santiago, salpicado pola operación Pokémon, tamén outros de Galicia. Querélle preguntar para rematar, que lle parece a situación de indefensión que denuncia López Orozco, seu compañeiro de filas, alcalde de Lugo? Unha das cousas que máis pelexei sendo ministro de Xustiza foi cambiar a lei de enxuizamento criminal. Deixamos o anteproxecto feito, adelantaron as eleccións, non pudo ser, parece ser que agora o ministro Gallardón o está retomando con algúns cambios, pero traballando sustancialmente como a él, e eu me alegro como cidadán de que España conte, porque é imprescindible con unha nova lei de enxuizamento criminal. Porque é certo, sexa un político, sexa calqueira de nós, que nun sumario declarado secreto, cada vez que hai unha filtración, un está en defenso. Porque ti non sabes o que se che imputa, non sabes que é o que hai, e en embargantes ves decisións publicadas nos medios que se filtran
que afectan a túa honorabilidade como persoa. No caso dos políticos ten un impacto de notoriedade maior, pero o mesmo lle pasa a un empresario, lle pasa a unha persona no seu contexto particular de máis pequeno alcance. Por lo tanto, eu estou en contra e creo que hai que tomar medidas moi serias contra as filtracións. Creo que ten que haber algunha responsabilidade dunha vez por todas, o dixen xa sendo no seu día ministro. Isto é intolerable. Por lo tanto, da mesma maneira que os políticos temos responsabilidades, na xustiza alguén terá que responder de que o segredo dos sumarios non se respete se xa público, e, en segundo lugar, pedir tamén dunha vez por todas que as instruccións penais sexan moito máis breves, se hai que abrir xuicio e condenar, que se condene, se hai que declarar inocente, que se declare, pero ten instruccións universales, onde cada día se nos sorprende con novos posibles delitos, que parece que non o veron o primer día, o ven 3, investigacións que se van ampliando como abanicos, que cada vez van abarcando a máis xente, a máis cidades, a máis casos. Isto é bastante desorientador para calquer cidadán. Por lo tanto, teñamos as instruccións que teñamos e, sobre todo, unha resposta penal rápida, porque xulgar unha persona 5 ou 6 anos despois, máximo se é un político, pois xa ninguén se acorda, siquera, de por que iniciou o seu expediente. Como ministro deu menos titulares polémicos que o seu sucesor Ruiz Gallardón, que estes días ten varias frontes abertas, estes meses, vamos. Ten varias frontes abertas e a verdade é que está resultando verdadeiramente sorprendente en algúns temas, non? Na miña opinión, da que algún xa o agardaban, como é no tema da reforma penal que acaba de presentar, xa non falo só do tema do aborto, non? En materia de violencia de xénero, a min pareceme escandaloso que todas as condenas no Código Penal sexan de multa, co cual haberá mulleres que son víctimas de violencia de xénero, pero xa sabemos que son escenas psicolóxicamente e situacións moi complicadas, que se multan ao seu marido e están quitando parte das súas gananciales, porque teñen un réxime económico compartido. Que estas cousas non se hayan estudiado con un mínimo de rigor, que se deixen levar por, digamos, marchamos ideolóxicos que xa non teñen sentido nin lugar no século XXI, nun proceso como é da violencia de xénero que España liderou en Europa, que están copiando a nosa legislación e que agora volvamos atrás é inexplicable. Que decir sobre estas outras cousas ou sobre a cadena perpetua esta revisable que quere establecer e outras tantas cousas que son máis do século XIX que do século XXI. Pois ben nos sentimos, Luís Maiseu, pero quedamos sen tempo, quedaronos moitísimas preguntas por facer e así que nada terá que volver noutra ocasión, é o que lle propoño. Cando queirades, será un placer, de verdad. Moitísimas grazas, Francisco Camaño, por acompañarnos, grazas a Luís, non o despido porque queda connosco para a tertulia, eso será a volta duns minutos de publicidade, así que facemos un pequeno descanso, incorporamos á mesa os demais convidados e comezamos xa ca análise das noticias que deixa a xornada.